Galicia conta cunha extraordinaria riqueza toponímica que se manifesta no número e na variedade dos nomes que cobren, como un manto de memoria, toda a superficie do país. Nesta viaxe polos nomes atopamos sitios que nos falan da xeografía, historia ou mesmo de lendas cargadas de significado. Pois ben, hoxe estamos nun lugar que ten todo iso e moito máis. Benvidos a esta naco do mundo chamado o Monte Pindo. Señoreando as terras de Carnota, atopamos este tesouro natural considerado por moitos o Olimpo dos celtas. Para subir á Moa, o seu punto máis alto, temos que ascender 600 metros sobre o nivel do mar. Ai, quen me ia dicir que coa toponimia ia ver mundo? Para facer esta andaina, imos acompañar a Xil e a Pepe, membros da Asociación Monte Pindo Parque Natural. Vamos, Fran. A ver se lle sigo o ritmo. Eu, particularmente, teño unha serie de coñecementos da toponimia do lugar de Monte do Pindo gracias a xente como a Pepe, que foron transmitindo a xeracións novas todo o seu saber, todo lendas, toponimia, historias que no Monte do Pindo particularmente hai un lote delas. E gracias a xente como a Pepe, ese patrimonio non morreu, non quedou aí no olvido. Cando eu empecé aquí polo Monte Pindo a cuidar o ganado e tal, pois tiría sobre 7 ou 8 anos. Pero viñan outros muchachos maiores e eu viña cande eles porque viñamos todos xuntos, non? Para que se faga a idea a xente que está na casa, cando tiña 7 anos, e agora vou non dicir, agora ten 87, continúa subindo o monte como se tivera 30, ou non é así, Xil? E a xente quedase pasmada de ver a súa habilidade, a súa destreza de subir polo monte cada que ten. É un home que pola súa constitución física que lle axuda moito e polas súas subidas continuas ao monte, e máis que ele, a parte da súa infancia e da súa adolescencia foi pastor, el ten esa habilidade de subir ao monte e verdadeiramente o que o vexa é para non creer, vamos. Eu recordo os nombres que contaban os nosos antepasados. Hai ali un cerro que lle chamamos a Casa de Xoana, que é un monte tamén, unha montaña atravesada por un túnel. Cando había aquí animales, había toda clase de paxaros e aves corrañeras, e ele criaba a águila. E a águila chamáballe, a xente de por aquí chamáballe Xoana, a águila. Entón, como criaba ali a águila, e a águila era Xoana, pois aí é a Casa de Xoana. Que chamase Casa da Xoana, que é o nome máis popular, Cova Casa da Xoana, pero ten outro nome que tamén é moi bonito, que hai que reivindicar, que é Revertedemos. Revertedemos. E iso porque, agora tesme que dicir a explicación. Porque a Cova da Casa da Xoana iban ali facer sortilexos, sacar o aire, e outro estaba como sitio do sagrado do Monte do Pindo, e Revertedemos, ou Casa da Xoana, que os dous nomes valen. Entón, claro, Revertedemos fai máis referencia a ese tipo de ritos que se iban a facer ali no solsticio de verán. Esta zona que vemos por aquí, que chámaselle a Cova de Zacarías, e abarca todo este terreno que vemos alrededor. É a Cova de Zacarías. E abaixo estaban en certa ocasión os veciños do Figueiro, os muchachos que estaban cuidando o seu ganado, non? E había chicos e chicas, cada un viña co seu ganado. E unha chica pois tiña un pañuelo, e un dos chicos sacoulle o pañuelo á chica sin que ela se dera conta. Como ao xogo. E agardou o pañuelo el. E despois estaba pendiente de chica a ver cando, ao mellor a chica había facer falta o pañuelo e andaría buscando e non encontraba, non tiña, non? E entón, efectivamente, chegou un momento en que a chica necesitaba o pañuelo e andaba en busca do pañuelo e non o tiña. E dille o chico, e ti buscas o teu paniño? Pois saqueicho eu. E ela que lle contestou, Zacarías. De aí ven o nombre de Zacarías. Se que é unha historia real, que pode ser completamente real. Pois sí, claro que sí. A realidade e a ficción no Monte do Pindo confúndense. Confúndense, non? A min quedame ganas de coñecer un pouco máis o monte. Levádesme a outro sitio. Pois vamos, continuamos por aquí. Veña, pois imos por aquí. Continuamos por aquí.
por aquí, por este campus, é o Carto Novo. Vale. E chamanlle Carto Novo porque, en certa ocasión, un hombre encontrou unha moneda. E unha moneda é un carto, non? Sí. Era unha moneda moi brillante. E dicía, mira que carto novo encontrei, mira como brilla, mira que novo é. E logo despois a xente dicía, donde fulano encontrou o carto novo. E foi quedando campo do Carto Novo. E quedou xa presente. E aí quedou. Estamos arriba do outeiro redondo do Carto Novo. Este cerro que se ve por aquí, desde aqueles petóns do medio, hasta ali arriba a Portela da Moa de baixo, chamámoslle o Cerro do Reo das Cebolas. Porque este regato que baixa por aquí, do cerro para cá, chamámoslle o Reo das Cebolas. Pero... Posiblemente, en algún tempo, igual había cebolas por aí. Ah, vale. Pero ti chegaches a ver? Non, eu non. Eu non os vi nunca, Cando estaban nos mouros, igual cosechaban algo. Igual tiñan aí cebolas nos mouros, claro. E o punto máis alto, a Moa, por onde está? Arriba do petón da Moa, encontramos a Moa de Riba, o campo dos Conexos, e logo a Laxe da Moa, que a Laxe da Moa é o punto central do Monte Pindo e o punto máis elevado do Monte Pindo, que está a 627 metros de altitud sobre o nivel do mar. Pois, Pepe Xil, foi un auténtico prazer falar con vos, coñecer o Monte Pindo con vos, que sodes de aquí de toda a vida. Nós agradecemos tamén que veñan a visitar o Monte Pindo e que a xente vexa o Monte Pindo, porque o Monte Pindo é moi bonito. Agradezo vos eu. Sobre todo no verán. No verán sobre todo. Sobre todo no verán. Pois imos a observar un pouquiño o Monte Pindo, a ver que tal está. Ola Vicente, hoxe vas a alucinar porque te estou chamando dende o Monte Pindo. Pois no Pindo seguro que estás ben aireado. Sí, non o sabes ti ben. A ver, que me podes contar do topónimo? Pindo, no Monte do Pindo, é un topónimo latino. En principio, todos os investigadores creemos que ven do latín pinnetu, que sería pois, un lugar abondoso en rochas. Como xa poideches comprobar ti aí que hai moitas rochas, non? Inda así, hai algún investigador que pensa que filolóxicamente é xustificado, que pode vir de pinitu, que sería un derivado de pinus, ou seja, que sería un bosque de piñeiros originariamente. Vendo a realidade que temos diante, nese Olimpo celta, ateigado de pedra, pois o máis lóxico é que o Pindo veña de pinnetu e que sexa un monte cheo de pedras como é. Non, pedras aquí hai. Veña, marcho que teño que baixar. Pois que sexa leve. Veña. Rematou a andaina polo Monte Pindo. Convidámosvos a que veñades. Por moitos motivos, pero principalmente porque é un lugar onde deixar voar a imaginación.